Ola, bo día. Xa se escoita, non? Non hai que manipular nada. Pois, bo día, benvidas, benvidos. Moitas grazas a todas as persoas que participades dun lado e do outro da mesa e que, polo tanto, lle dades sentido e facedes posible estas segundas xornadas de pensar con orgullo. Polo que a mí se refire, o que quería contextualizalas na súa orixe, posto que é unha iniciativa da sección de pensamento do Consello da Cultura Galega. E a verdade é que facemos moitas actividades, pero creo que todas teñen polo menos un nexo, un eixo común, que é ser convites abertos para a reflexión, pero para unha reflexión que non se quede só como un exercicio intelectual, que está moi ben, pero que nos pretendemos tamén que sirva de base para unha acción, para unhas praxes que fagan da sociedade un lugar mellor para vivirmos as persoas con independencia de todo tipo de consideracións e, polo tanto, que nos acolla con maiores graos de benestar, de felicidade e tamén de alegría. En ese sentido, cadra ben, pero precisamente non é casual, porque responde a esa filosofía da sección, o feito de que esta xornada se produza unha semana despois da de vulnerabilidade e que a seguinte xornada que imos ter no Consello, que parte da sección do pensamento, será o 9 de novembro a propósito da vida e do pensamento de Simone Weil. E iso non é casualidade, porque precisamente ese ampliar a esfera de liberdade das persoas, lóxicamente, debe tratar de protexer aquelas que, pola razón que sexa, sexan máis vulnerables. Simone Weil foi unha persoa que tamén atendeu moito a vulnerabilidade e as persoas en situación de vulnerabilidade e que fixo fincapé nunha cuestión que eu creo que é fundamental nese ámbito e é insistir moito na idea de que non hai dereito sen deber. Polo tanto, se cando falamos de liberdade, de ampliar esferas de dereitos e de ofrecer garantías para protexelos, nunca podemos esquecer iso, de que nalgún lado temos que poñer a obriga e o deber de respetar esa ampliación da esfera de liberdades e garantirlle esas persoas que podan ter un proxecto de vida con independencia de moitos criterios e polo que ten que ver co que analizaremos hoxe de como cada quen se sinta ou pense ou viva dentro do seu propio corpo por cuestións vinculadas ao sexo e xénero e nese sentido creo que todo o que facemos na sección ao final onde queira que poñamos o foco xira alrededor diso e por iso para min é un orgullo formar parte tanto da sección como estar hoxe aquí nesta xornada porque creo que son pequenos grandes pasos que imos dando cara a un rumbo que eu entendo que é imprescindible e necesario. Así que moitas grazas. Bo día a todas, a todos, a todes. Primeiro, teño que disculpar que non pudera estar hoxe a presidenta do Consello con nós, tal e como aparece no programa, pero, bueno, como acaba de dicir Sila Pereira, compañeira da sección, para nós é moi importante este tema e este tema encadrado en como entendemos ou como camiñamos en na sección dentro do Consello da Cultura Galega que leva por título Pensamento, algo tan, bueno, non sei, que abarcaría tantas cousas e que non sempre, dende logo, entendemos para tratar temas, decimos como de actualidade, e iso parece como unha especie como de tópico, decir, pero é certo que temos que pensar o presente no que habitamos e no que intentamos transformar. Así fai 2 anos comezamos con esta xornada con ese título de Pensar con orgullo. Pensar, é certo que pensamos todas e todos os días, pero en moitas ocasións non aplicamos ese prisma de teoría crítica e se algo reivindicamos do queer, esa capacidade para sempre resignificar e para sempre pensar desde outros puntos de vista, ou polo menos desde os puntos de vista, e permitiré que utilice palabras prestadas de Paul Preciado,
de aqueles que teñen a identidade de nomear dende o non universal. Evidentemente, todas e todos temos identidade, ou ninguén ten identidade, ou identidade é simplemente unha posición nunha rede de nudos de poder, pero hai nudos de poder que permiten nomear aquelo como universal e outros que son dende a carencia desa universalidade. Eu creo que aí estamos situadas buscando que interseccións temos para poder pensar nesta actualidade. Por iso, quisemos manter o título de Pensar con Orgullo. E o dividimos, se me permitides, en dúas partes. Unha parte adicada á reflexión máis teórica con Elvira Burgos, se tiveches o placer de escoitar a súa charla respecto da filosofía de Judith Butler e de tres conceptos fundamentais: a performatividade, a vulnerabilidade e a resistencia. Desde ese concepto de vulnerabilidade non como aquilo que oculta a desigualdade, sino a vulnerabilidade en sentido positivo, como que permite unha eficaz e auténtica resistencia, dende pensarnos todas e todos como corpos rebeldes e corpos vulnerables. Despois, unha vez que concluamos esta inauguración, visionaremos a estrea de un documental que leva por título Dereito a existir, falan elas, que temos que darlle as grazas ao seu compromiso, e o vou facer a súa directora Cristina da Torre, que está aquí con nós e que despois falará, e sobre todo pois as mulleres que intervides neste documental e que tamén despois, unha vez que o visionemos, estaredes dende a mesa, falando da vosa experiencia. Por que este documental? Queríamos partir como da experiencia para poder despois teorizar xa na última mesa sobre as perspectivas de futuro das disidencias sexuais e LGTBIQ+, para poder crear ese pensamento do que falábamos. Dende a experiencia vivida, un concepto moi clásico, non? Pois que Quique, que despois moderará a mesa, coñece ben, dos feminismos dos anos 80 e de principios dos 90, se cadra un pouco esquecido e neste momento un pouco criticado, non? Pero que eu creo que é un espazo, por lo menos, para o debate moi importante. É dicir, que vivimos, como vivimos, cales son os corpos que falan, como falan e dende onde o fan. Eu, sinceramente, creo que estamos nun momento importante, non solamente porque estemos nun umbral de un debate parlamentario a respecto da lei, que tamén, e todas as derivadas que isto conleva, sino porque estamos vivindo, se cadra, ese cambio de paradigma na diferencia sexual. Tamén volvo a facer miñas as palabras de Paul Preciado, pero como nos ensinaba Thomas Kuhn, cada vez que hai unha revolución científica e cambiamos dun paradigma a outro, hai moitas resistencias. E nada semella máis natural, no sentido de naturalizado a través de múltiples discursos, que a diferencia sexual, dimorfismo sexual ou como querades chamalo. Por iso nos parece que era un momento oportuno para traelo aquí ao Consello da Cultura Galega, non como algo que nos veñera de fora, sino dende a realidade galega, dende unha señalosía de mulleres, tres xeracións xa empeza a ser señalosía, con tres discursos de tres épocas, e que iso tamén nos permita pensar ese novo paradigma que se está, evidentemente, construindo, a cal non lle podemos pedir conceptos pechados, porque se nunca hai conceptos pechados na historia do pensamento e da propia facer científico, menos os vai haber cando estamos, agromando esos conceptos, co cal moitos igual dos que utilizamos hoxe, do que hoxe nos parecen ben constituídos, se cada en décadas os temos superados, pero ao final as categorías coas que nos denominamos as utilizamos para pensar e avanzar. Non creo que nada sea, debamos reivindicalo en sentido esencialista ou identitario, sino en categorías de tránsito cara, como decía a miña compañera Celia Pereira, mundos onde recoñezamos a nosa liberdade
a nosa capacidade para vivir en un mundo máis xusto. Isto é unha especie de oda ao non esencialismo. Creo que é unha parte importante que nos que debemos recoller dos feminismos que nos preceden, e seguramente nese construir unha nova epistemoloxía das diferencias sexuais, seguramente superando, eu creo e aposto pola súa superación, necesitemos tamén revisar presupostos esencialistas que que tenden a colarse pola porta de atrás, porque evidentemente o esencialismo é algo que nos acompaña no noso camiñar humano, e parece que sempre nos dá como tranquilidade as identidades fixas, e parece como os espacios de confort. Pero ao final os espacios de confort acaban convertíndose en cárceres, e as etiquetas tamén nos axudan na loita política, pero a veces tamén nos poñen as súas barreiras para superalas. Daí a importancia de entender e vivir a experiencia, e para min, e ese é o sentido co que quería un pouco que pecháramos esta pequena introducción, a necesidade de deternos sempre e pensar a respecto desas experiencias e a respecto da construción dos discursos sobre elas, porque nos así o entendemos, e así o temos falado moitas veces na propia sección, se algún sentido ten o pensar humano e que nos axude a vivir un pouco máis libres, máis felices. De aí que incluso nos deba levar a pensar como ese título de dereito a existir, como é posible que a existencia non nos veña dada, sino que teñamos que tamén pelexala en diferentes ámbitos da vida. Agardamos que disfrutedes da xornada, que o documental, nós estamos aí bastante nerviosas, agardando a que o vexades, vamos a ser sinceras, non? Moitas grazas pola vosa generosidade e moito ánimo, que nos queda moito para pensar novos paradigmas e para esa revolución epistemolóxica en marcha. Pois, nada máis.